si comeu moito ao xantar e lle caiu mal e ten ardores. Oh, non, se ten ardores é que cousa anda quente. Saca de aí, muller, que son ardores de estómago. Mira, me daba moito de pensar. Cando éramos solteiros, sempre me dicía que me ia respetar hasta o día do matrimonio. Pero é que non me sigue respetando hoxe, vaya forma. E si probases coa Viagra? Dios me libre, que se me lanzou. E logo? Una vez y nada más. Mira, fija, como é que se me ocurriu botarle a pastilliña no leite do almorzo? Que pasou? Pois que mira, en vez de facerlle efecto nas partes baixas, subiuselle a cabeza. E botou todo o día zurrando, igual que se fora un torno en charro de pan perdido. Oíxe, mal, que pegou contra o marco da porta. E aí sí que caíu ao solo bloqueado e aí parou. Xa entendo, filla, mira, iba a camiñar pola carretera de Petit e encontrei a un home turrando polos virtos da lora. E eu pensei, quen será ese louco? Oi, chico, di tanto ben parado que vos te cagas. Pois como o goberno non tome medidas, non sei que vai a pasar, porque cada vez hai máis vellos, e sen nenos non hai futuro. E falando do tema, oínche na radio, que algunhas medidas iban tomar por matrimonios que levaron máis de 5 anos casados sin descendencia. Non me amores, a ver se por nos va a poñer unha contribución. Porque non podía máis de morir. Que Dios mío. Mira, seguro que o xornal ha de traguelar. Mira ben, que a nosa se nos vai tarde e temos o super fechado. Hasta mañá. Bueno, pois esta mañá logo. Bueno, mira, Alberto, ánimo. Que o seu Raúl non funciona como é debido. Queda-te o recurso de aproveitar. Aproveita. Sí, non me que cada día cousas novas. Anda, muller, aproveita, aproveita. Como se eu non probara xa de todos os xeitos. Mira, por se non pega, o que tens que facer é cambiar o home. Ai, sí, non me dices iso, que Su su casa, vai a la niña. Ai, vai a ver. que non nos olvidedes de voltar por aquí. Vinemos, non te preocupes. Sí, muller, sí, xa miremos. Ai, adeus. Ora, se te levantaras e limparas un pouco isto, que xa logo nos vai parecer unha camiseira. Você está sentada aí, dentro do periódico. Mas que a ti te interesara moito o que cae aí. Ai, non me interesa. Pois mira que igual te interesaste tamén, pardo. A Que non te fala aí. ya hay que debido a la falta de natalidad que se observa en el país, el gobierno ha dispuesto que todos los matrimonios, después de 5 años, no tengan hijos, deberán aceptar los servicios de un agente especial del Estado, el cual, debidamente autorizado, tratará de subsanar dicha anomalía. ¿Ya esto qué carajo quiere decir? Ai, non me entendes, payaso. Dice que o goberno vai mandar un home que me vai facer en media hora o que tú non me fixaste en 7 anos. Un fillo, arañón, un fillo é o que me vai facer ese home. Digo eu, que facemos logo. A lei é a lei. Teremos que acatar. Que eu son moi honrada, e a mí non me toca nadie que non sexas tú, aínda que non vales para nada. Bueno, muller, tampouco te poñas así. Tú pensa que a vida é sempre un sacrificio. Bueno, vamos ir para baixo da corte. Vai, querido, vai. Toma un guía. Pois vai. Oix, é limpou o puesto, non vai a ser que veña o home. Pase. Hola, buenos días. No, nada, mire, vamos a arreglar un pouquinho, vuelvo ahora. Vaya, hombre, falso,
por que me facerán dicen que ando desde o barco para facerlle unha foto a unos pequenos? Espero, polo menos, que acabemos rápido. Bueno, xa estou aquí. Mire, eu desto xa falei con meu marido. É que xa considérese como se estuvera na súa casa. Señora, usted ten que disculpar, pero é que a miña profesión... Nada, non se preocupe. Cando queira, podemos empezar. Ben, pois se lle parece, digo eu que podíamos empezar facendo varias posturas. Mira, non pensamos, podíamos facer unha nas escaleiras e outra no recibidor, e neste sofá unha ou dúas, e 3 ou 4 na cama. Ai, Xesús, que non fai falta. Señora, eu son un profesional, e cando traballo, gustame ter a seguridade de que non cometo ningún erro. Mire, agarde aí sentada, que vou ter o gusto de enseñar unha mostra do meu traballo. Mire que nenos tan bonitos. Oh, que preciosos, son lindísimos. Este, fíxeno nun autobús. Sí, algunas señoras hai que facer cousas especiales para que queden contentas. Eso sí. Despois son moi agradecidas. Mire, este fíxeno nun centro comercial. ¡Qué horror, madre mía! Pero a vista de tanta xente. Que a mai acababa de abrir unha tenda e quería un pouco de publicidade. Pero mire, estes gemelos fíxenos nun parque público. E leváronme 10 días. Porque as palomas non facían máis que pousárseme no aparato. E me axudaron a buscarlas. ¡Como, ¡ay, que desenredado! Pois sí, pero eu non vexo por que lle dá tanta importancia. Mire, vamos a facer unha cousa. Eu vou guardando isto. E se vou sacar o trípode para posalo para. Sí. Como o aparato é bastante grande, posalo o trípode para posalo para despois. ¡Ay, Jesús! Ai, Dios, que se debe ser o marido. E agora que te digo a este home? Que ha de ser un animal. Pero vamos a ver, se entre bodas, bautizos e comunións paso máis tempo na igrexa cos curas, por que me meterán nestes líos? ¿Qué pasó aquí? ¿Qué haga usted? Es niña despierta, niña. ¿Sabe que le fijo usted a mi mujer? Eu non te fixen nada. Xuro de que eu non te fixen nada. ¡Ay, no quero pillos! Digo eu, non debería facerlle o boca a boca. ¿Se ensució? Quen ten que poñer a súa boca sobre dela e soplar. Pero usted pensa que a mi mujer é a roda do tractor. Entonces, dele un vaso de agua. Pero que pasa? Usted é médico ou qué? Home non, eu son Ai, espere. Usted é o do rapaz. o mesmo. Menos mal, un que parece que me entende. Tenme que perdonar que non me dara con tanto. Pero claro, eu xa sabía que tiña que vir. Pero trasudei un pouco a ver a miña tarda deste xeito. Por certo, que lle pasou? Non lo sei, é que se me sequera empezará. Mire, foi dicir, iba a coller o trípode para pousar o aparato e xa caiu como a voz. Coller o trípode para pousar o aparato. Carallo, pois a mí non me parece moi raro que se desmayara. Vai venir, se a miña vida... Home, o aparato é grande
fin e ao cabo, eu son un profesional. E só utilizo ferramenta boa para traballar. Ai, logo, a súa muller estará ben contenta, Mire, sin confianza, a miña muller ainda prefiro o traballo dos meus compañeros antes co meu propio. Por sendo tan bom o seu aparato. O mellor do mercado. Ah, me non me foda, vai me dicir que esa cosa tamén se compra. Oiga, sabe moi caro eso? Home, depende da calidad do que busque. Mire, hai uns aparatiños japoneses moi bons, que collen nun bolsillo. No, eu quero unha cousa boa que non me vai salir unha trancallada. Eu pequeniño quero levar no seu sitio, que sea moi pequeno, que non sabe se vos que tenes. Hai tamén uns dos a tirar que son moi bons. Ai, non sabe tirar. Tamén hai cousas de máis calidad. Teño outro precio. Este meu costoume 600 euros hai 2 anos. Eu tan grande non o quero. Vou marcar a miña pé. Pero, home, como vai marcar si isto é inofensivo? Inofensivo, dice. Inofensivo. Se yo puxeran en un sitio que sei eu. Inofensivo? Bueno, claro, salvo que lle pegue con na cabeza. A miña capa nunca te peguei. Démelo con eso. Con todo, eu non penso de que se preocupe. Oi, é que vendelo... A verdade é que está moi como novo. E dame moi bon resultado. Pero mire, xa de postos aquí por 300 euros e sei. Bueno, pues mire, usted estará aquí. Yo voy a buscar los cartos y ahora vengo. Bueno, Adiós. Señora, parece que xa se atopa millor. Ai, mire, ten que perdoarme. Eu non sei se lle poderei con semellante cousa, porque mire, eu son estreita. Señora, o que pasa nesta casa xa non entendo nada. Pero mire, en canto veño o seu home cos cartos, eu marcho. Pois claro, pero usted vai cobrar por algo que non fixo. Eu que sepa, usted a mí non me tocou para nada, Ai, non, señora, nin a toquei nin penso. O que pasa é que lle vendín o meu aparato ao seu home. Dale un fuerte. Dale a vos tamén. Trato feito. Bueno, sabe o que lle digo? E lle queda, eu marcho.